2 palillos, 4 palliñas, 4 tacóns, cinta de carroceiro, cinta metálica, 2 globos, un trozo de cartón e témperas. Como fixemos? Primeiro recortamos un trozo de cartón de 17 cm de largo e 12 cm de ancho. Segundo, auxeramos os tapóns cun punzón quente. Logo metemos as palliñas polos paliños. Despois, pintamos o cartón con témperas. Pusimos as palliñas e logo pegamos as rodas con palliñas enriba do trozo de cartón, con cinta de carroceiro, e por enriba a cinta metálica. Así o fixemos 2 veces. Collimos unha palliña e un globo. Metemos o globo pola palliña e poñemos cinta de carrocero arredor do globo para suxeitar o globo da palliña. 2 veces hai que facelo. Sopramos pola palliña e anda. Este traballo está feito por Antón, Gonzalo, Sofía e eu.